Cun cartel ateigado de nomes destacados do panorama musical, cun gran respaldo do público, con máis forza que nunca chega o Atlantic Fest. A cita musical que se celebra na Illa de Arousa entre o 20 e o 22 de xullo multiplica por 2 o seu espazo, non para acoller a máis xente, senón para garantir unha maior comodidade das persoas que asistan. Hemos ampliado el recinto, hemos doblado el recinto, no para meter a más público, que estaremos entre las 5.000 y 6.000 personas, es decir, para, sobre todo, mejorar infraestructura, así que la gente esté más cómoda a la hora del festival, ¿no? Son muchas horas, es un festival más diurno que nocturno, y bueno, y esperemos que la gente que venga a disfrutar con los niños y todas esas cosas, ¿no? A terceira edición do Atlantic mantén a súa esencia sobre as táboas bandas internacionais, estatais e tamén moito talento galego. O festival é un dos 7 grandes eventos musicais que compoñen o Rías Baixas Fest, impulsado pola Deputación de Pontevedra. Para o deputado de Turismo, este tipo de eventos contribúen ao desenvolvemento local e a dinamizar a cultura. Os festivais son ese gran elemento dinamizador da cultura e, dende logo, a música en directo e o aire libre pois cobra máis importancia ano tras ano. O alcalde insular pon en valor o gran esforzo que implica organizar un evento destas dimensións. O rexedor aproveita para facer un convite a todos os festivaleiros para que descubran algúns dos infinitos recunchos que agocha a illa. Me gustaría invitar a todos e a todas cantas persoas que irán vir visitarnos en esas datas, disfrutar do Atlantic Fest, disfrutar do Concello de Illa de Arousa, de todo o noso término municipal, poderán explorar paraxes e paisaxes totalmente novedosas para eles, os que son novos visitantes, e volver a recordalas os que xa nos visitaron, non? Nas 3 xornadas do festival, a illa vai vibrar con bandas do talle de La Casa Azul, Papaya, De Basins, Caxade, Cristina Rosenbinge ou Iván Ferreiro. Os concertos intercalaranse en varios escenarios situados na contorna da Praia do Bao. Ademais, tanto na xornada do venres como na do domingo, haberá concertos en varias prazas da vila. Na primeira das xornadas tamén haberá actuacións no Auditorio Municipal, ás que só se poderá asistir cunha invitación previa vinculada ao abono do festival.